Pois moi boas a todos, benvidos a Melide e benvidos á festa do melindre e da repostaría tradicional da terra de Melide. Xa van 26 anos celebrando esta festa, unha festa declarada de interese turístico galego. Esperemos que se siga facendo durante moitísimos máis anos. Eu quero agradecer a presenza de todos vós e a presenza das autoridades que as temos aquí, en especial a do presidente da Xunta de Galicia, don Alberto Núñez Feijóo. Quero tamén recordarvos a todos que temos aquí os expositores de cor granate para que podades degustar e mercar estes doces tan magníficos que se fan aquí en Melide. Eu quero aproveitar xa que estou aquí en Melide e dicir que a xente de Melide sodes moi apañados. Por qué? Porque eu sei que cando facedes os melindres, estades aí na cociña, utilizades as xemas dos ovos. E que facedes cas claras? Tirádelas? Non. As aproveitades para facer outro doce que tamén está ben bo, os amendoades. A que sí? Xa me están dicindo por aí que sí. Eu creo que xa vos falta só facer un pastel a base de cáscaras de ovo, polo menos, así xa non desbotades nada. E vendo a boa man que tedes aquí en Melide para os doces, seguro que sabe ben. Ben, pois eu non quero enredar máis porque sei que estades todos con ganas de botar unhas risas e de escoitar o noso pregoeiro a... Quen é? Touriñán! Un aplauso! É que non me acordaba de como te chamabas. O apelido é Touriñán, o nome tanto ten. Sí, porque un día son Mucho, outro día son Ricardo, outro día son Joao Simões, así que máis dá. Moi boas a todos, que tal, como estades? Vamos a intentar facer unha cousa seria, porque xa vedes que... Vale? Intentar, isto non é de coña ni nada, vale? Non é de jajaja, nin de jiji, vale? Nin... Ai, que mexo por min. Non vai ser deso, vale? Vai ser unha cousa seria porque me dixeron que tens que vir a ser pregoeiro do melindre e isto é unha responsabilidade, me llena de orgullo e satisfacción e hasta escribín, cuidadiño, desde cou que non escribo 6 follas, para que despois digades que improviso, vale? Aquí está todo escritiño, Moi boas tardes, empecéi ben, porque ainda é pola mañán, bien. Moi bons días. Como sabedes, son Xosé Touriñán. Hoxe non ven Xosé Touriñán o cómico, o payaso. Non porque, bueno, tedes que entender que de algo hai que comer e de algo hai que ganarse a vida, non? Hoxe ven Xosé Touriñán o historiador, o científico, non? Hoxe ven un tipo que vai vos contar cousas de Melide que seguramente non saibades, seguramente tampouco saibades moitas cousas do melindre que tampouco son importantes para vivir, pero como tiña que escribir 6 folios, pois enredei. Antes de nada, vou vos ler, seguramente non coñecíades un poema medieval dedicado a Melide. Nunha das miñas investigacións atopei un manuscrito nun mosteiro cisterciense. Busquei estas palabras na Wikipedia, vale? É unha poesía do século... Bueno, non sei, dun século do 21, pode ser, porque a verdade que a escribín hoxe pola mañán, vale? Veña, vou intentar recitar o xeito dos poetas medievais. Tamén hai xente aquí, supoño, visitantes, amigos que veñen de outras partes do mundo que non están entendendo nada. Peregrinos, Melide é punto de encontro e de paso de peregrinos. Supoño que hai xente mirando pa aquí, dicindo de que carallo se reirá esta xente, que dirá o tipo dos pelos ese que está aí arriba. Bienvenidos, benvinguts, good morning. O que non entenda que levante a man. Ben, gracias. Vou ver agora como traduces isto. Melide, Melide, Melide. Se queredes vir, vide.
Os Ángeles, Sabeancos, Campos, Folladela, Furelos e Castro. Grobas, Omeire, Baltar, Melide, Maceda, Golán. Orois, As Varelas, Moldes, Pedrouzo, San Cibrao, San Cosme. O Barreiro, Santa María, Santalla, Gondolín, o Leboreiro, Zas de Rei, Xubial e Vitiriz. Melide, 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 se queredes vir vide. E se non, pois non veñades, pero non me toquei de los melindres. Tamén, grazas. Non é Rosalía de Castro nin Carlos Casares, pero tamén, por se hai alguén que ven da Coruña, gustaríame facelo en castelán. Porque seguramente hai xente que ven á festa, que ven ao fin de semana, ven buscar as patacas e todo eso, e a comer a casa de mamá. Para eles tamén, por se non entenderon isto, sería así: melliz, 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 si queréis venir, venid. E si non queréis, non vengáis, pero non me toqué de los melindres. Ben, vamos xa á parte histórica. Non sei se a coñecíades esta poesía, non? Pero para min é moi emotiva. Ben, antes de nada, tamén facer referencia ao centro, non? O que é Melide. Melide é centro de Galicia, colles un compás grande, faiche falta grande, e clavas unha punta donde clava o compás, clávalo en Melide, faz un círculo e sería xusto centro de Galicia. Non collería toda Galicia. Bueno, quedaríanos fora Ferrol, pero tampouco... E tamén hai que decir que collería parte de Portugal, que hoxe en día non nos ven mal, porque son os que ganan todo. Ganaron a Eurocopa. Sí, perderíamos, ao perder Ferrol, perdes en Estaleiros, pero tamén ganas en toallas, ao coller Portugal. E o que é o que vos digo, efectivamente Melide é centro de Galicia, e non sei se vos dades de conta o que significa iso, non? Os galegos, sodes os galegos, os de Melide, os que estades no centro, os do medio, no medio. Por eso vos sodes o exemplo dos que non se sabe se suben ou baixan. Vos sodes o exemplo dos que non se sabe se ides ou vides. Non se sabe se marchades ou que edades, non se sabe nada de nada. Estades no centro mesmo do universo galego, e xusto sodes o punto de equilibrio de toda Galicia. Cuidado, unha cousa moi importante, e de vos depende a estabilidade de todos os demais. É verdad, imaginádese todos os de Melide arrancades cara a Coruña, pinza Galicia. Tedes unha responsabilidade moi grande. Tome cantando xa como a vos. Non, é que o de ler... Perdoade que me vou ao tono. Debe ser o estar rodeado de políticos, vou ao tono de compañeiros e compañeiras. Non, falamos en serio. O único malo de estar no centro é que os da periferia teñen vos envexa. Sobre todo os de máis cerca. Os veciños, a verdad que aí sempre son os peores. Os que che moven o marco, sí. Refírome aos barrios que tedes ao voso arredor. Xente dos arrabaldos, seguramente hai xente aquí de Melide. Os de provincias. Se sabedes, os da Arzúa. Xente así que lles dáselles mellor facer queixo que festas. Por eso xe estou aquí e non ali. Non, pero recibímolos con alegría, xente así. Non quero tampouco meter merda nin crear mal rollo,
xente normal ten que habela en todos os lados e hai que levarse ben. E por se acaso, eu andaría con cuidado porque moitas veces, escriben isto, moitas veces hai quen parece moi santiso, pero no fondo vai de sobrado. E a ese que vai de sobrado habría que dicirlle: a mí non me toques, que che dou cunhas palas na cabeza e deixo-te aí tirado como un boi morto. Gracias. Así non imos acabar hoxe. Ben, sabedes cal é o medio do medio exacto? O cruceiro. O cruceiro ese que tedes aquí, que parece ser que é o máis antigo de Galicia. Sí, ese. Pois ese é a marca do medio e medio de Galicia. Conta a lenda, que igual esta non a sabedes, que hai moito, moito tempo, incluso antes de que existira Luar, que aquí en Galicia non había nada. É como a Zamora hoxe en día, pero Galicia naquel tempo, non? Non había nada, non existía nada. E no medio desa nada había aquí en Melide un burato negro, burato do monte. Entón, un ser superior, Deus, poñamos por caso, que estaba dando unha volta por aquí por Galicia, supoño que iría cara a Santiago. Chegou aquí, viu o burato e empezou a soprar nel. Soprou, e como quen sopra para facer recipientes de vidrio, e a terra empezou a hinchar. E empezou a agromar os montes, as árbores, os galegos, as galegas, algunha vaca, algún eucalipto. Era un sopro divino. Iso hai que sabelo para entendelo ben. E así foi como Deus creou a toda Galicia soprando polo burato do medio de Melide. E logo, para que non se lle fora o aire, chantou na válvula pola que sopraba un cruceiro. Así que non se vos ocurra quitalo nunca, porque o cruceiro fai como de tapón. Se o arrincades, por aí marcha todo como cando tiras da cisterna, sabes? Podría tragar todo para dentro, e acabouse Galicia e nós alá nos imos con ela. Isto está todo moi documentado e investigado por min, ou igual o soñei, que tamén pode ser. O que non soñei foi o dos melindres, iso sí que non o soñei, isto sí que está documentado, a verdadeira historia dos melindres. Supoño que vos, que sodes de aquí, non teño que vir eu de fora a contarvos como foi a historia. Sí, seguro? Isto debería darse na escola, pero bueno, vamos a deixar o tema de educación para outro día, vale? O melindre, como se coñece hoxe en día, escribino para que non se me olvidara, vale? O melindre, como se coñece hoxe en día, é, como todo, resultado da evolución a través da historia. Ensaio-error, ensaio-error, ensaio-error. E os errores foron tantos como os ensaios ata chegar á receita actual, non? Ao principio os melindres eran anís só eran anís. Non estou exagerando, non? Eran anís e nada máis que anís. A xente daquela época quedaban a unha hora na plaza, traían cada un unha botella de anís das súas casas e bebían a morro. E a iso chamábaselle tomar uns melindres. No, esta é a parte seria, é mellor que nadie se ría desto porque isto é de verdade. Igual hai historiadores por aquí e quedades en ridículo, vale? Ata que no medio desas borracheiras unha desas persoas dixo un día: ois, e por que non lle chamamos tomar uns melindres a tomar anís? E o outro respondeulle: ti cala, se pensaras menos e beberas máis estarías máis guapo. Polo menos eu cando máis bebo máis guapo te vexo. Dixolle así. Isto é histórico. Pero outro, que era máis intelixente, dixo: e se lle mesturábamos algo ao anís, igual sai algo rico, e de paso metemos algo máis no estómago que é o anís. Entón quedaron ao día seguinte, e todos trouxeron anís menos un que trouxo fariña. Estiveron todo o día tomando anís e fariña, pero aquelo foi a peor. Foi a peor, sí, a verdade que empeorou bastante, incluso din que chegou un momento que veu hasta a Guardia Civil, porque aquela fariña que traía o tipo non era de trigo. Festa era, pero tampouco era para facer melindres, non? Fariña era rara, era unha fariña que debía estar mal, que non daba para cociñar, era
decían uns, debe ser cousa do trigo, e outros decían, igual é do moinho que... E outros, ben, e así quedou así o misterio sin resolver, pero os melidenses non se deron por rendidos, e unha vez os soltaron dos calabozos, volveron quedar na praza. Uns trouxeron anís, outros fariña da boa desta vez, e outro que tiña por casualidade uns ovos, dixo el, non, mandoume a miña muller por unha dúcia e vou para a casa con eles facer unha tortilla. Entón dixo outro, pero queda con nós, que presa tes? E en vez de ir para a súa casa quedou, liouse, e mesturaron o arís ca fariña e cos ovos. E aí a cousa empezou a coller forma. Logo outro día un trouxo azúcar e outro veu cunha botella de auga. Ao principio ríronse todos del. Me di, para que trae a auga? Mete no cu. No. Despois mesturaron tamén a auga ca fariña un día e cos ovos. Baixaronlle un pouco a cantidade de anís porque senón non quedaban melidenses para facer a festa. Foron probando, e o caso é que chegaron a facer unha masa que non era unha cousa así que se diga perfecta, pero para lamber entre horas non estaba mal. E un día dixo un, e se fritimos a masa esta e lle damos así como forma de rosquillas? E nada máis dicilo xa pillou unha hostia. Porque ás veces a xente reacciona ás novas ideas violentamente. Pero logo outro dixo, vou por aceite e a ver que sai. E foi polo aceite, fritiron a masa, comeron o resultado e todos foron dereitos para o hospital. Sí, porque cal foi o erro desta vez? Cando lles deron a alta, reuníronse outra vez para analizar a xogada. E despois dun tempo, dixo que trouxera o aceite. Pois non entendo, porque non tiña máis que 10.000 kilómetros. E dixo outro, que dis? Que dis? O aceite, que yo saquei ao meu 124, foi o que trouxen para fritir os melindres. E entón, este outro volveu poucos minutos despois para o hospital da malleira que lle deron o resto. E desta volta, volveron repetir o feito, foron por aceite, desta vez aceite de oliva, da tienda da tía Oliva. E roubaronlle a tía Oliva unha garrafa de 5 litros. Entón, por fin, saiu un resultado comestible. E grazas a aqueles emprendedoras e aqueles borrachos de anís, hoxe tedes aquí eses melindres tan ricos, porque ás veces as cousas non saen ben á primeira, pero se porfías e o intentas 100 veces, pois igual tampouco che sai, ou si, non se sabe, eu non digo nada, quedo no medio do medio, que é onde estou agora. E a verdade é que estar no medio a min parece unha cousa moi intelixente. Iso é o que digo eu. Xosé Antonio Touriñán, o historiador e científico. Non sei o que diría o outro, o payaso. Así que, amigos e amigas de Melide, moitas grazas. Moitas grazas por estar hoxe aquí, moitas grazas por convidarme a esta festa, que disfrutemos todos do melindre, e quero rematar coas verbas do poeta que decía Melide, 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 se queres vir vide, e se non, pois non veñades, pero non me toquede los melindres. Grazas e bons días. Espera, mira. Leva a túa documentación científica. Listo. Aí está. Vamos publicar todo isto. Publica, iso vale ouro. Pois ímonos a meter xa en faena, imos coñecer os embaixadores deste ano. Como sabedes, cada ano noméase un número de embaixadores recoñecendo o seu labor de promoción e compromiso con Melide e ca repostería tradicional da terra de Melide. Imos dar a benvida á primeira embaixadora, que é Silvia Jato, presentadora de televisión e modelo, elexida Miss Galicia en 1989, cara coñecida de todos nós, grazas a programas como Pasa Palabra, da Antena 3, e un aplauso. Boas tardes. Será nomeada embaixadora do Melindre polo seu labor profesional e de promoción das tradicións galegas, entrega pin e diploma Concelleiro de Sanidade e Medio Ambiente Benito Nebril Loureiro. Casi te remontas con el investigador. Cousas do directo, a ver, aí.
Ala vai o abrigo, Silvia. Burato. Isto leva tempo, Benito, vai, non? Moi ben, un aplauso. Queres falar? Bueno, cando estabas falando de mí, eu penso que tiñamos que tirar de Toriñán porque isto era historia, pero historia da dura. Bueno, moitísimas grazas a todo o Concello, primeiro por nomearme embaixadora dun dos doces que levo dende que nacín, na miña casa, coa miña boa, con aquela poliña na que metía os melindres e os levaba sempre de Melide. Intentarei ser unha grande embaixadora, pero tamén digo unha cousa. Agora está a Operación Bikini, así que non me pidades moitos melindres, por favor. Gracias. Continuamos con María Belén Baños Riádigos, con raíces melidás por parte de nai. Esta galega leva desenrolando dende ben cedo a súa carreira como comunicadora e xornalista. É ben coñecida polos melidenses tanto polo seu labor na pequena pantalla como pola súa colaboración constante coa vila de Melide. Como boa promotora da cultura melidá e da patria dos seus avós maternos, será nomeada embaixadora do Melindre 2017. Un aplauso. Entrega PIN e diploma ao concelleiro de Rural e Industria, Pablo Costolla Varela. Pablo Costolla Varela. Aquí está. Ahora boa, Belén. A ver o PIN. A ver, este lado, do lado do corazón. Di Belén, do lado do corazón. Claro, digo, onde vai o PIN? Do lado do corazón. Está difícil. Ui. Vese que é bo, de boa calidade. No vestido. No vestido. Agora sí. Agora sí. Xa estou vendo eu. Que difícil, Agora sí. Trompas, está. Moitas. Queres falar? Bueno, vou a ser breve. A verdade é que teño que ser breve porque somos moitos, estamos moi ben acompañados. Hoxe estou especialmente emocionada, o ano pasado estaba onde estabas ti, pero ser melindreira e ser embaixadora do melindre desta terra faime unha ilusión especial, moi emotiva polos meus avós alá onde están, que son de aquí, que sei que lles gustaría moito que o representara dende aquí, por parte da miña familia, tamén de Santiago da Coruña, que tamén falan galego na Coruña, e quero dicilo. E pola parte da familia de Melide, emocionalmente, estou un pouco ata nerviosa, a feita como estou os micros, pois estou un pouquiño nerviosa pola parte sentimental que me toca no corazón, e o PIN tamén me toca agora mesmo no corazón, pero vamos... Pola parte un pouco máis profesional estou feliz porque significa que ser xornalista malio duro que é hoxe en día e ser xornalista nos medios públicos serve de algo para dar a coñecer a historia e o presente da nosa terra e das nosas xentes e que así sega sendo sempre dende os medios públicos, dende os non públicos, pero que fagamos terra actualizándonos e sobre todo informándonos. Moitas gracias, de verdade, que estou moi contenta. Continuamos con outra cara coñecida seguramente por moitos de vos. Rubén Ríos, coñecido polos seus traballos en series de televisión como Libro de Familia ou películas como Prado Longo e Vilamor. Actualmente compaxina a súa faceta de actor, produtor e director ca de empresario gastronómico. Por favor, un aplauso, entrega PRIN e diploma a concelleira de Traballo, Benestar Social e Políticas de Igualdade, María Jesús López Couto. Agora chega o momento do PIN, ese momento complicado que todos coñecemos. Era broma. Mira, este vai ben, este vai ser rapidiño, ves? Moi bons días, Melide, como estamos? Como estamos? Eso é, quero adicarlle este recoñecemento
a todas as mulleres, a todas as melindreiras que durante ano tras ano nos transmitiron o amor por Galicia. Mariscadoras, castañeiras, amas de casa, melindreiras. Elas son as que ano tras ano nos permiten disfrutar de Galicia, disfrutar desta praza que vos teño que dicir que foi onde eu din os meus primeiros pasos como actor xa fai uns anos e durante 9 anos sempre me recibiron con cariño, con ilusión e con forza. Viva Melide, viva o rural galego e vivamos todos, que carallo. Gracias. Continuamos. Imos ca Asociación Moteira Mili Riders, que nace aquí en Melide no ano 2012 cunha dúcia de amigos. Actualmente conta con máis dun centenar de socios dispersos pola xeografía galega e incluso española. Ali por onde van promocionan e favorecen o nome de Melide, coa fin de que o melindre se conxugue coas diferentes actividades organizadas na nosa vila, serán nomeados embaixadores do melindre 2017. Un aplauso. Entrega pin e diploma concelleira de Xuventude e Voluntariado, Yolanda Pérez Ferreira. A ver, Yolanda, a ver esa destreza poñendo o pin, esta vai ser facilísimo. Moi ben, mira que ben quedo. Bos días, presidente, conselleira, alcaldesa, veciños de Melide e o resto de visitantes, moitas gracias. Iso é brevedade. Ai, que? Perdón, que me está comentando o presidente que ten fame, se podemos ir un pouquinho máis rápido. Máis rápido. Pois veña, continuamos. Beatriz Sotelo, membro do Grupo Gastronómico 9, unha das chefs galegas máis novas galardoadas coa estrella Michelin. Actualmente podémosla seguir a través do programa de cociña na Televisión de Galicia, programa Gastrópodos. É a miña compañeira, un aplauso para ela, por favor. Entrega o pin e o diploma concelleiro de Economía, Facenda, Turismo e Seguridade Cidadá, José Luis Arias Lodeiro. Perfecto, xa está. É que todo é problema dos pins. Non é que eu fale moito, son os pins. Breve, vea breve. Bueno, Marta, pareceme moi mal que xa non sabías o nome do noso programa, Xa non me salía. A ver, onde nos vemos? En Gastrópodos. A ver, vou ter que tomar a lección, Bueno, moitas gracias a todos, para mí é unha honra poder estar aquí. Ai, póñome moi nerviosa, verdad? Nada, que vou facer a partir de agora? Pois o que fixen sempre, non? Intentar transmitir a tradición da única forma que sei, pois cociñando. Así que seibades que estuven dende as 8 da mañán en Arzúa, inda que sea o Concello do lado, facendo un helado de rico. Espero que vos guste e veñades ao noso stand da EFA a probalo. Moitas gracias. Continuamos co seguinte embaixador, Pablo Pietro Perillo, adestrador superior de fútbol sala pola Real Federación Española de Fútbol. Na actualidade preside a Comisión de Fútbol Sala da Federación Galega de Fútbol e pola vinculación que os doces tradicionais feitos con produtos naturais e a súa repercusión positiva na saúde das persoas, será nomeado embaixador do Melindre 2017, co fin de darlle trascendencia internacional e ligalo ao ámbito deportivo. Un aplauso. Entrega o diploma Dolores Gómez Neira, concelleira de Cultura e Deportes. Bos días a todos e gracias, presidente da Xunta, por engalardonar este acto de exaltación do Melindre. Gracias á alcaldesa de Melide
Estou moi emocionado porque fai 40 anos eu recorría estas calles e comentaba antes, a primeira experiencia mía con melindre era a merenda, pan con chocolate e melindre. E 40 anos despois, a miña experiencia de melindre é té árabe e melindre. Gracias, Melide, polo cariño que sempre me dades sempre que eu veño a traballar este concello. Moitas gracias. Continuamos con Valentín García Gómez, lingüista e escritor galego, na actualidade secretario xeral de Política Lingüista da Xunta de Galicia, ponente de diversas universidades españolas e do estranxeiro, desde as que leva a cabo un gran traballo de proxección da lingua galega no mundo, especialmente en Estados Unidos e Asia. Pola súa labor en prol da difusión cultural e dos valores tradicionais dos povos de Galicia, será nomeado Embaixador do Melindre 2017. Entrega pin e diploma Concelleira de Obras e Coordinación de Servizos e Educación, Rosa Cabado Rodríguez. Xa hai moita práctica agora. Agora xa vai a primeira casa. Aí. Pois moitas grazas, síntome moi agradecido ao pobo de Melide, onde me atopo sempre tan cómodo, onde teño tantos amigos e, como dicía antes, pois onde vos considero a todos xa familia, porque con este acto tan honorable, presidido por señor presidente da Xunta, alcaldesa, a corporación, alcaldes, a conselleira, o vicepresidente do Parlamento, a verdade é que estou moi orgulloso de recibir aquí un galardón que me xungue para sempre a vos. Sempre digo que en galego hai unha palabra preciosa que é ser melindroso ou melindreiro. Melindroso é aquela persoa que é amable, que é próxima, que é agarimosa, que é cariñosa. Esa palabra non podía nacer en outro sitio máis que no berce do Melindre, que é aquí. Este lugar que é cruce de camiños, que é paso, última etapa para Compostela, tiña que ser o sitio onde, por ser como sodes, nacese a palabra melindrosa ou melindreiro. Sédeo sempre, porque ser melindroso ou melindreiro significa ser máis feliz na vida. Con vosco levarei sempre o melindre no padal e na panza, pero este pin en riba do corazón. Moitas grazas e moi obrigado. E agora sí, imos rematar co último embaixador, Alberto Granados, xornalista e escritor nado en Madrid. En 2009 e 2016 foi premiado coa Antena de Plata. Na actualidade é presentador en Onda Cero, director da revista gastronómica digital Kobe e da web gastronómica Planeta en Conserva. Tamén colabora en televisión nos programas sobre alimentación Planeta Comida e en Aquí la Tierra. Entrega pin e diploma o presidente da Xunta de Galicia, don Alberto Núñez Feijóo. Hola, muy buenos días a todos. Vaya responsabilidad la que tengo yo, porque todos los embajadores, tanto estos como muchos de los que pasan por aquí, pues o son de la tierra, o hablan vuestro idioma, o bueno, pues han desayunado y merendado melindres. Yo no tengo nada. O sea, he intentado buscar alguna conexión, como decía antes, yo que sé, alguna novia, alguna abuela o alguna tía abuela, pero no tengo conexión ninguna, con lo cual la responsabilidad es mucho más importante, porque a partir de hoy me siento uno más de vosotros, tomaré muchos más melindres y llevaré el pueblo y llevaré el nombre de esta villa por todos los rincones por donde me mueva. O sea que gracias por haberme acogido y a partir de ahí soy uno más. O sea que muchas gracias y estoy muy agradecido. Gracias. Pois agora sí, xa acabou a entrega de galardóns. Moitas gracias a todos, melindreiros e melindreiras. Para min tamén foi unha honra estar aquí hoxe con vos. E nada, só teño que dar paso á alcaldesa, Dalia García, que vai clausurar xa o acto. Un aplauso tamén para ela.
Gracias. Bos días a todos e a todos, Melide. Vais a permitirme que dé un saludo especial ao presidente da Xunta, que o collamos como invitado de honra hoxe aquí. Gracias, Alberto, por acompañarnos. Conselleira, vicepresidente do Parlamento, alcaldes, visitantes, melidenses, peregrinos, benvidos a esta festa do Melindre, que celebra a súa 26ª edición. Antes de nada, quero agradecer a indudable labor dos embaixadores 2017. Todos e cada un deles sei que levarán ao Melindre e a Melide no seu corazón. Sabedes e sabedores que a partir de agora tedes que defendelo, tedes que promocionalo. Non me queda nin a menor duda de que así o ides facer. Moitas gracias por acompañarnos neste acto no día de hoxe. Gracias. Os que somos de Melide sabemos que temos unha cita ineludible o segundo domingo de maio. É a nosa festa, a festa que rinde homenaxe aos nosos doces, o rico, o almendrado e a rei da festa, o Melindre. Hoxe é un día no que os melidenses nos sentimos orgullosos da nosa gastronomía e así o facemos loubándoa cunha praza do convento ateigada de xente como a vos, con veciños e veciñas, visitantes e turistas. Esta festa do Melindre é a antesala de festas que nos van a acompañar ao largo de todo o verán. É a festa da primavera, pero sin duda ninguna é a festa máis doce de toda Galicia. Esta festa leva collendo un impulso especial nos últimos anos. É unha festa na que levamos traballando codo a codo todos os meus compañeiros do goberno local para promocionala, para levar o Melindre alén das nosas fronteiras, a Portugal, a Vigo, a Ourense, a Pontevedra. Inda que somos coñecidos, sabemos que temos que chegar moito máis aló. Renovamos os stands e sabemos que a labor de promoción en todos aqueles medios gastronómicos que se nos precie, temos que estar aí. Estrelas Michelin como que nos acompaña hoxe, como Bea Sotelo ou como outros ex-embaixadores que foron tamén precursores de novos platos para os doces tradicionais, son o futuro desta festa. Chegamos hasta aquí, pero non estamos aínda contentos. Sabemos que temos que ir moito máis aló. Sabemos que temos que traballar polo Melindre, porque queremos darlle unha visión nacional e internacional. Eso é moi importante para as casas melindreiras, para Melide, para todo o que ten que ofrecer. E así seguiremos. Non nos cansamos de programar continuamente ningún tipo de actividade que non teña que ver cos melindres. Todo aquel que veña a Melide, facede vos, melidenses, de embaixadores, porque tedes que dar a coñecer o mellor que temos. E unha das nosas cousas, entre outras moitas, é o melindre, o rico e o almendrado. Así é todo, Melide é unha vila doce. É doce, hospitalaria, amable. E iso é así porque ten unha explicación. A explicación é que nesta praza do convento conflúen dous camiños, o camiño francés e o camiño primitivo. A xente de Melide ten o ADN 12. E por que ten ese ADN 12? Porque ao largo do tempo foi achegando novas culturas, novas concepcións de todos os continentes. O Camiño de Santiago, xunto con todo o noso patrimonio, é unha das mellores cousas que temos. Esta festa fai homenaxe aos nosos doces. Todos o sabedes, non estou dicindo nada novo. Se promociona un produto e, ademais, hai unha repercusión empresarial de negocio na vila. Eso se persigue. Pero permitídeme que vos convide, ademais de probar melindres ricos ou amendoados hoxe en Melide, disfrutedes do noso patrimonio artístico e cultural, que non é pouco, e tamén gastronómico. Combinade o magnífico pulpo con un postre con melindres, con un chocolate, con unha viaxe a Furelos, a Ponte Romana, a Leboreiro, a Santa María, porque Melide ten moito que ofrecer. Por último, e non quero esquecerme desto, porque é moi importante, quero agradecer
por unha parte, a presencia de todos vós, porque sodes os primeiros e os máis importantes embaixadores do Melindre. Pero, por outra parte, tamén quero darlle as gracias a todas e cada unha das casas reposteiras e artesáns de Melide que están hoxe expoñendo o seu produto que o leva moi dentro, que o levan no corazón, que o levan con historia, nesta praza para deleitar o padal de todos os que nos visitan. Un aplauso para os melindreiros e melindreiras que están presentes. E non podía ser de outra maneira. Permitídeme que tire polos da casa, polos traballadores municipais, polos meus concelleiros, que estes días estuveron codo con codo comigo organizando que hoxe tedes aquí a Protección Civil, a Policía Local, a Brigada de Obras, porque, de verdad, nos deixamos a pel en que todo estea perfecto. Entonces, para eles tamén o meu recoñecemento. E, por suposto, a vós, melidenses, a vós, porque sodes, como decía o pregoeiro, melindreiros. Somos melindreiros, somos unha xente amable, hospitalaria, dade a conocer a nosa vila, o noso patrimonio, a nosa cultura, porque somos nós mesmos os que temos que ofrecer eso a aquel que nos visita. Non só o peregrino, sino tamén ao turista. Enseñarlles o espírito da nosa vila, e entre o espírito da nosa vila está, como non pode ser de outra maneira, o melindre, o rico, riquísimo, e o amendoado. Sen máis, disfrutade da festa, o tempo nos acompaña, hai un programa magnífico, co cal só nos queda ter dente doce, comprar moitos melindres e que pasaedes un moi doce fin de semana. Moitas gracias, Melide.